Imos coa información deportiva. O Portus Apostoli caeu por 11-6 no seu duelo adiantado co Palma Futsal. Un mal tramo final e a inspiración rival empanaron o que foi unha gran actuación noiesa en Son Moix. Esta fin de semana houbo parón na primeira división de fútbol sala, pero onte luns o Palma Futsal e o Noia Portus Apostoli víronse as caras no duelo adiantado da novena xornada. Os noieses visitaron Son Moix, onde chegaron a ter o dominio do duelo ata en catro ocasións, pero o seu rival soubo aproveitar os erros visitantes para deixar o triunfo nas Illas Baleares por 11-6, un excesivo castigo para os brancos. Con la cara que se te queda es de no de haber regalado el partido, porque un partido contra Palma es difícil determinarlo así, pero sí que es cierto que hemos hecho 35 minutos muy buenos, con altibajos, hemos 4 o 5 ganando y creo que no hemos tomado buenas decisiones ahí, arriesgar demasiado y al final pues esos errores nos han costado el partido. Podemos hacer un poquito desde el principio, donde creo que no entramos bien, después encajamos el gol, nos ponemos por delante, ahí sí que estamos mejor y creo que el partido se equilibra. Tenemos nuestras opciones sobre todo en transición y la quinta falta aquí que sin sentido pues hace que tengamos que recular mucho, no, las constantes incorporaciones de Luan hacen que nos tengamos que meter atrás y situaciones de uno contra uno de Fabiño y Lucao que no defendimos muy bien, nos meten ahí atrás y nos generan ocasiones y nos hacen el gol del empate, ¿no? A partir de ahí creo que estuvimos bien en ataque. En na segunda metade a defensa estivo máis parella, pero o Palma amosou a súa eficacia para deixar o triunfo no seu feudo. O inicio foi para os locais, que adiantaron no minuto 6, pero Macedo no 9 e David Pazos adiantaron o Noia no minuto 11. No 12 a igualdade volvía a mandar no marcador tras o gol en propio de Barcelona, pero David Pazos de penalti puxo en vantaxe os brancos no 13. Fabiño igualou de novo no 17 e xa tras o paso por vestiarios, Biel colocaba o 3-4. Lucao respondeu co 4-4 no 27 e Macedo apareceu de novo pasada media hora de xogo para poñer por cuarta vez por diante o Noia. Pero o Palma aproveitou os erros visitantes para coller vantaxe ata o 11-6 final. Tenemos aí unos momentos de muy malos, que nos meten un gol tras otro, cada tiro era un gol, prácticamente pues parecía que no estábamos en la pista y al final es una imagen que no podemos dar, ¿no? La expulsión pues tampoco viene a cuento, el partido ya acabado, pues una patada por detrás sin sentido, pues bueno, contrariado porque hemos hecho 32, 35 minutos muy, muy buenos y hemos tirado el partido después cuando lo teníamos ahí de cara. Es cierto que era una pista muy, muy complicada, pero es que al final regalando tanto como regalamos esos goles es imposible ganar aquí. Palmas e o equipo xa pensan no seguinte duelo e quédanse coas cousas que saíron ben neste duelo co Palma. Nosotros sabemos cuál es nuestra competición, hay que sacar las cosas positivas de aquí, que fueron muchas, y mejorar, que no se vuelvan a producir los errores que cometimos, ¿no? Creo que tenemos que seguir mirar para adelante. Hemos hecho, repito, unos minutos muy buenos en un campo muy difícil, contra un rival tremendamente bueno en su casa y nos tenemos que quedar con eso, ¿no? Al final otro hay que olvidarlo y que no se vuelva a producir. Rivera pues es un rival de nuestra liga, aunque Palma también, no podemos renunciar a venir aquí a ganar y a eso venimos, a quemar todas las naves para intentar ganar, veníamos con confianza, con esa ilusión y al final no se dio, pero bueno, ahora ya pensando en Tudela, intentar recuperar lo mejor posible y sobre todo que lo que pasó hoy aquí que no nos afecte para el sábado, ¿no? Os noieses chegarán a este encontro co Rivera Navarra ocupando o noveno lugar da clasificación despois de gañar tres encontros, empatar un e perder outros tres.